No caso das declaracións de recolla realizadas en bancos naturais do litoral, é posible, durante os 4 días posteriores á expedición do documento, repartir as cantidades declaradas a outras bateas do titular. Na pantalla do menú principal, seleccionamos a opción Consultar. Os documentos con posibilidade de realizar a repartición mostrarán a opción Repartir na parte superior. Unha vez seleccionada a declaración da que queremos facer a repartición, prememos o botón Repartir. Aquí podemos ver a cantidade total de quilos colleitados nesa batea. Cando presionamos o botón Engadir, abrirásenos un novo menú en que podemos seleccionar a batea a que queremos facer a repartición e a cantidade de quilos que queremos repartir. Unha vez introducida a información, prememos o símbolo con forma de disco que aparece na parte superior dereita da pantalla. Agora podemos ver os quilos totais que hai na batea orixinal, os que quedarían nesa batea, e os quilos e nome da batea de destino no que faremos a repartición. Prememos o botón Repartir, que aparece na parte inferior da pantalla, para confirmar o proceso. Automaticamente, a aplicación anulará o documento orixinal e xerará uns novos coas correspondentes declaracións para cada unha das bateas seleccionadas na repartición, así como a relación de quilos actualizada.